Miguel Asegurado, moi boa noite. Boa noite. Bueno, acabas de recoller o premio Fernández La Torre. Para que valen os premios, Miguel? Bueno, os premios son, por suposto, un recoñecemento, son un acicate, como moitas veces se di, pero eu penso que para os que os recibimos, temos esa sorte algunha vez, son algo máis, son bueno, esa mostra de afecto, digamos, que sempre esperamos do público, polas cousas que escribimos. Un escribe para eso, para comunicarse ca xente, e iso é unha resposta, digamos, solemne e preciosa, a verdade. Xornalista, guionista de cine, de televisión, escritor, traductor, poeta, con que oficio te quedas? No, escritor, todo eso é escritor. Escribir é escribir. Eu diría que escribir ni sequera é escribir. Escribir é pensar o que un vai escribir, é ver as cousas que un quere pensar para logo escribir. A min pareceme a profesión máis fermosa do mundo, sin desmerecer todas as demais, pero pareceme a máis fermosa do mundo precisamente por iso, porque o noso traballo realmente é intentar entender as cousas e explicalas, non que pode haber máis fermoso que iso. Ainda que a crónica fixena moi mal, era para a radio, saiume francamente mal. Bueno, pensei, vin unha cousa que pouca xente viu esta mañá e acabo de contar ya, en este caso, a toda Galicia. E, bueno, dime conta de que encontrar aí unha profesión que me gustaba. Para un xornalista de creación, naturalmente o xornalismo é un oficio distinto, aínda que a materia prima é a mesma, é a palabra, pero para min en concreto o xornalismo deume algo que botaba de menos, que era o contacto ca realidade, o contacto ca xente, o contacto ca verdade. A verdade existe na literatura tamén, a literatura non é mentira, pero é outra forma de verdade, e esa outra forma de verdade eu atopei no xornalismo ese día e desde entón. Que diferencias atopas? Ti falas desa viaxe, ti empezas na literatura, digamos, e chegas ao xornalismo. Habitualmente, ou é frecuente, ou hai moitos casos de xornalistas que fan a viaxe inversa. Que diferenzas atopas nos dous percorridos? Sí, efectivamente, normalmente é o contrario. De feito, na miña época empecé a escribir, había un certo prexuizo contra os xornalismos. Os escritores non querían ser xornalistas, querían ser literatos, se incomodaban moito se lles decía que eran xornalistas. Eu, en cambio, é curioso, porque do xornalismo aprendín moito, estoulle moi agradecido, e, sobre todo, precisamente aprendín esa humildade que un non ten cando é escritor de creación, porque non pode tela, porque o escritor de creación realmente escribe sobre sí mesmo. En cambio, o xornalista ten que comunicarse, non ten máis remedio que pensar nos lectores constantemente. E a min como que me gusta precisamente a escrita, a escribir realmente. No xornalismo atopei a posibilidade de facelo moito máis acotío, moito máis constantemente. Outro ritmo, digamos. E ademais ter un público que responde a eso, e ademais responde no día, e ademais ten outra cousa fermosa o xornalismo, que as glorias e os fracasos duran un día, nada máis, polo menos os que escribimos para prensa escrita. E iso a min particularmente gústame moito. Esa frase de a exclusiva de hoxe envolve o peixe de mañá, non? Sí, efectivamente. Bueno, esa era unha cousa preciosa do periodismo en papel, que ata non hai moito estaba entonces nas gallolas dos paxaros, envolvendo o peixe, efectivamente. tapando as castañas, en algún servicio tamén, facendo de papel higiénico. A mí fascinábame eso, ler os titulares e ver o mellor que había un titular dunha noticia que parecía tremenda 3 meses antes e que ahora xa non tiña ninguna importancia. Bueno, falábamos desa cabina telefónica, das cousas que aconteceron tecnolóxicamente falando nestes 25 anos. Ata que punto a técnica está mudando o xornalismo, está influindo no xornalismo? Non sei se positiva ou negativamente, supoño que positivamente moitas cousas. Non, sempre, a técnica sempre estuvo empurrando o xornalismo desde o principio. As máquinas de escribir no seu momento era unha cousa que a xente decía, pero que vamos facer aquí con todo este ruido, por exemplo, os redactores daquela época, cando empezaron a máquinas, dice, con este ruido é imposible traballar, etc. Logo chegaron os ordenadores, desapareceu o ruido, e ao mellor as redaccións perderon algo con ese ruido, pero gañaron moitas outras cousas. Si, efectivamente, cando eu empecé no xornalismo non había prácticamente teléfonos móviles, non había ordenadores, non había internet. Quizá iso que eses medios nos aportan é unha inmediatez moi grande
pero que hai que ter cuidado con ela, porque existe a idea, penso eu, equivocada de que o xornalismo é a primicia, e a primicia é unha parte pequena do xornalismo. Eu creo que o xornalismo ten que ser reflexión, senón non é nada. Por eso os novos medios non sustituyen o xornalismo, porque os novos medios o único que nos dan son primicias. Sustituyen o mellor as axencias de noticias nalgúns casos, pero o xornalismo non son as axencias de noticias só, e moitas outras cousas. Cal é a túa relación ca tecnoloxía? Prestidiches, por exemplo, do papel, do bolígrafo? Non. Eu fun un entusiasta inicialmente dos novos medios e logo fun dándome conta de que, bueno, de que ese tecnooptimismo é unha equivocación. As cousas, por o feito de ser novas, non son mellores, hai que valoralas, todo novo aporta algo, pero hai que poñelo no seu lugar. Non, eu, de feito, volvín a escribir moito máis a mau. Porque o proceso é diferente? É diferente o proceso? É diferente. Eu creo que o ritmo de escrita a mau é o ritmo dos pensamentos, mentres que cando un escribe no ordenador, e te escribo moitas veces directamente no ordenador, digamos que non está reflexionando sobre o que escribe, simplemente o seu cerebro, o seu subconsciente lle está dictando, por decirlo así. Entonces, é útil para moitas cousas, xa digo, escribo moitas cousas directamente, pero hai outras que quero escribilas a mau para lelas eu mesmo mentre as estou escribindo. Bueno, Miguel, o gran terremoto informativo dos últimos tempos aconteceu hai uns días en Estados Unidos, esa victoria de Donald Trump, moi pouco pronosticada por algúns, aínda que nos últimos días a cousa parecía que apuntaba ao que finalmente aconteceu. Escribiches moitas cousas xa na Voz en relación con Donald Trump, pero unha especialmente na que decías, bueno, tranquilos, tampouco pasa nada gravísimo, non? Hai motivo realmente para estar, bueno, moderadamente tranquilos? Por que estás moderadamente tranquilo, quero dicir? Bueno, porque eu son moderado na miña maneira de ser e intento serlo. Me parece unha actitude mellor e, sobre todo, para xulgar a realidade hai que facelo cunha certa calma. É dicir, a alarma non é unha boa plataforma para reflexionar sobre as cousas e para entendelas. Xa só por iso é mellor estar tranquilo. E tamén hai outra razón pola que é mellor estar tranquilo, e é que estar nervioso non sirve para nada, non arregla absolutamente nada. Home, eu creo que, digamos, hai que estar moderadamente preocupado, ou preocupado, realmente, con Trump. Non polo feito de que teña ideas extremistas, eso é preocupante, pero para min o máis preocupante é o feito de que de Trump non sabemos casi nada. Realmente nunca foi político e iso é para min o máis preocupante, a incertidume. Pero hai que ver, hai que esperar e ver por onde sae. De momento os sinais que manda son contraditorios. Evidentemente vai ser unha presidencia moi escorada, a dereita, unha dereita dura, eso é indiscutible, pero iso que gañou as eleccións, esa é a realidade. Pero, por exemplo, dentro de 2 anos hai as que chaman midterm elections, nas que se renova boa parte das cámaras. Aí, por exemplo, poden os republicanos perder control das cámaras, eso cambiaría completamente as cousas. Hai logo a lógica do pragmatismo, hai moitas cousas para pensar que o sistema, o chamado sistema, que efectivamente existe, pero non é malo absolutamente para todo, ten esta cousa boa, e é que tende a estabilidade. Un extremista de calquera signo, sempre o sistema tende a leválo a unha norma, e iso creo que pode pasar. O feito das chamadas que fixo hacia Europa, nada máis resultar elixido. Esta chamada a Le Pen, esa convocatoria con viaxe incluído de Nigel Farage, esa chamada a Putin, inquieta isto ou non? Eu penso que son eles os que chaman a Trump, pero bueno, son xestos provocadores que en si mesmos non teñen ninguna importancia, porque a provocación é unha linguaxe que é retórica. Este home é un provocador, veremos se sigue sendo un provocador. A min eso non me preocupa tanto como as decisións que tome realmente. Nos populistas, unha cousa sempre é a retórica e outra cousa é a realidade, van moi separadas. Entón, hai que ver que significa iso. O acercamento, por exemplo, a Rusia a Putin non me parece mal, é dicir, cando era a Guerra Fría estábamos todos desexando que houbera un acercamento. Eso non é malo. Outra cousa é, naturalmente, se Trump decide abandonar, por exemplo, a Europa ou a OTAN, pero eso penso que é imposible. O sistema internacional, antes falaba do sistema, o sistema americano, o sistema internacional é aínda máis forte e aínda tende moito máis estabilidade. Estados Unidos é típico que os presidentes americanos se presenten como illacionistas nas eleccións, porque eso gusta esos americanos moito. Na realidade, despois, George Bush presentouse como illacionista e logo fixo máis guerras que a ninguén.
ao final a realidade empurra aos Estados Unidos a tomar parte nas cousas do mundo. Esperemos que non, da maneira que lles gusta. Coñecemos mal os europeos a Estados Unidos, a pesar de que é un país cunha influencia cultural, política, etcétera, etcétera, notabilísima. Tendemos a facer un reduccionismo excesivo en relación con Estados Unidos? Sí, ese é o paradoxo, porque nós vivimos na cultura americana. Hai quen di que todos somos ciudadanos americanos de alguma maneira. Non é certo. En realidade, o que somos espectadores de Estados Unidos. Presenciamos a súa cultura, coñecemos as cidades máis famosas a través do cine. Cando un vai ali, todo é coñecido, parece que está volvendo á súa casa máis que indo a un sitio tal. Pero a realidade é que non nos poñemos na súa pel nunca. Hai un antiamericanismo de fondo que é un pouco que non axuda a entender a realidade. Hai cousas moi boas en Estados Unidos. E o que pasa é que, curiosamente, parte do noso antiamericanismo, que é unha cousa casi generalizada, en España moito máis, parte dese antiamericanismo procede dos propios Estados Unidos, procede precisamente desa cultura americana que proxecta unha autocrítica feroz, normalmente, e que nós moitas veces tomamos como algo alternativo cando en realidade así pensan moitos americanos. Entón, eu creo que deberíamos de ser un pouco máis tolerantes e máis sensatos. Este é un momento malo para ser simpatizante dos Estados Unidos, pero eu creo que todos, eu me incluyo, caemos moitas veces excesivamente no antiamericanismo. Claro, porque moita xente se pregunta a estas horas, hai unha pregunta moi tópica nestes últimos días, como é posible que ese país que hai 8 anos apostou por un negro como presidente de Estados Unidos, ese mesmo país 8 anos despois aposte por un botarate como Donald Trump? Pois é o mesmo país, casi a mesma estrutura de voto, é que prácticamente non hai diferencia. Realmente non máis xente apostou por este botarate, como te dis moi ben, senón menos xente apostou por Hillary, que ten os seus problemas. É dicir, naturalmente, con un tipo como Trump na carreira electoral é fácil olvidarse do outro candidato, pero a outra candidata tiña moitas cousas moi malas, moi problemáticas. En termos, por exemplo, da paz mundial, era un perigo o maior que Trump, porque realmente é un activista, unha belicista notable, non? Entón, pois sí, bueno, Italia, que é un país, o país da cultura, vivimos na cultura americana, pero eu creo que vivimos aínda máis na cultura italiana sen sabelo, votou a Berlusconi, tivo a Berlusconi durante 20 anos, non? En fin, a política non é o mesmo que a cultura nin que a sociedade, logo tamén hai casualidades. Eu creo que este ano era casi inevitable que gañara un republicano. Cando se presentou un republicano como a Trump, moitos pensamos, bueno, non, este republicano non vai gañar, pero ao final, pois a xente non ve o que nos vemos. Nós, o mellor, nos medios nos obsesionamos cas declaracións, cas palabras, cas retórica, e logo o votante pois vota en función dos prexuizos que non teñen nada que ver con iso. Claro. Parece que vimos os tempos das incertezas, falamos da victoria de Donald Trump, antes aconteceu o do Brexit, tampouco pronosticado dun xeito evidente casi por ninguén, o referéndum de Colombia, en fin, unha serie de cousas que están indicando que a opinión pública, unha parte da opinión pública polo menos, se move por territorios diferentes que mesmo os medios de comunicación non somos quen de registrar. Por exemplo, vamos a vir a Europa. Contemplas a posibilidade de que Marine Le Pen gaña as eleccións francesas? Calquera se atreve ahora a decir nese tempo que de non. incertezas, claro, nese tempo de incertezas, o que falo. O sistema electoral francés fai moi difícil. É dicir, é máis difícil que o de Trump. De feito, Trump non gañou en votos, gañou as eleccións, é lexítimo, pero non gañou votos. É dicir, é o sistema electoral americano que lle permitiu realmente ser presidente. En Francia, o sistema electoral xoga moi en contra de Marine Le Pen. Agora ben, que sabemos, é dicir, o futuro non o coñecemos. Imos facer esa posibilidade, imos plantear esa posibilidade. Que sucedería se gaña Le Pen en Francia? Sería realmente un terremoto, sería moito, na miña opinión, moito máis significativo que a victoria de Trump, que a victoria de Trump, dentro do que cabe, queda dentro dun sistema bipartidista norteamericano, etc. A victoria de Marine Le Pen realmente cambiaría o panorama político en toda Europa. Eu creo que a Unión Europea, por suposto, seguiría existindo, a Unión Europea vai seguir existindo sempre, pero quedaría a baleira de contido en moi pouco tempo. Brexit máis isto realmente casi o fin da Unión Europea como proxecto de unidade europea, como zona de libre cambio, etc. Eso vai seguir existindo, pero realmente sería moi grave, e ademais é grave porque Francia está no euro, eso xa é son palabras maiores, nós tamén estamos no euro, sería moito máis preocupante. Falaba estes días Pepe Mujica, que estaba por aquí de viaxe,
que o péndulo da historia vai nos dar bastantes dores de cabeza nos próximos tempos. Eu non sei se tes, decías, eu son tranquilo, non vale de nada por ser histérico nestes casos, pero tes esa percepción que nestes momentos o péndulo, nesta parte do mundo, hai partes do mundo nos que o péndulo sempre está ubicado no mesmo sitio, pero hai un péndulo que vai cara a un sitio que xa veremos como é? Sí, na democracia é iso, a democracia é pendular, inevitablemente pasamos non sempre dun extremo, pero dun lado ao outro, e isto é así. Eso non quere dicir que non exista o progreso existe, o que pasa é que o progreso eu creo que ten pouco que ver ca política, xa sei que esta afirmación resultará un pouco extraña, pero eu creo que o progreso non o causan os políticos, máis ben van a remolque del, que é a sociedade a que cambia dunha maneira natural e casi sin pretendelo, cousas que son conquistas e que están ben permanecen, e incluso cando ven un político involucionista, só involucionista en certas cousas, sempre queda algo. E, bueno, estamos vendo con Trump que vai ser así, non digo que vai a deixar todo como Obama, pero xa hai cousas que el se dá conta de, no, isto si quito isto é un desastre, vou non deixar. Entón, a sociedade avanza non gracias á política, non a pesar da política, senón ao lado da política. Se está fraguando desde hace 30 años, que no hemos sabido ver realmente el proceso de cambio intenso, ¿no?, en varios aspectos de hiperfinanciarización, de incremento de la desigualdad y de un modo muy significativo de, creo yo, o creemos nosotros, y tratamos de explicarlo en el libro, de relaciones muy poco amigables entre economía y política, o entre mercados, sobre todo en el ámbito de las finanzas, y política genuinamente democrática, que tiene algo que ver, creo yo, con todo este magma problemático que se está... Entraremos en detalle, pero ¿está agonizando el capitalismo? Bueno, yo no lo creo, ¿no? Entre otras cosas, porque no hay alternativa. Porque no hay alternativa. Pero es verdad que nosotros tratamos de explicar por qué, si el capitalismo tiene un enemigo es el propio capitalismo, en sus versiones, digamos, menos morales, que se han manifestado con mucha crudeza en los últimos años. Sí. La combinación capitalismo con un sistema social inclusivo es un poco lo que pretendía la socialdemocracia, ese estado del bienestar que alcanzó cotas máximas antes de la crisis del año 2008. Es lo que vosotros proponéis que tiene que suceder, porque si no, ¿qué? Si no sucede esto, si no se moraliza, digamos, el capitalismo, ¿qué? Sino un Estado social, un conjunto de Estados sociales que se van apareciendo en perfiles muy poco agradables, en cosas que vamos viendo en los últimos años, en situaciones muy poco agradables en las que habrá que familiarizarse con la permanencia de la desigualdad, con la permanencia del conflicto, ¿no?, y con fórmulas no antidemocráticas, pero sí cosas que
que podemos imaginar como ademocráticas, por lo menos, ¿no? Yo creo que en todo caso el capitalismo el capitalismo es probablemente, nosotros este libro defiende el capitalismo, o sea, es un libro, para aclararlo desde el principio, no es un libro en absoluto anticapitalista, es un libro que defiende el capitalismo, pero el capitalismo creemos que tiene este enemigo interno, ¿no? Que es su propio exceso. Lo estamos viendo, por ejemplo, en la propia dinámica de la globalización. Yo soy defensor del libre comercio, ¿no? Pero el libre comercio está, creo yo, en serio riesgo en este momento por los excesos, ¿no? Por ejemplo, un tratado, yo creo que es necesario ir a una asociación transatlántica, ¿no? Pero claro, los excesos del tratado transatlántico, tal y como fueron conocidos, ¿no? Por la opinión pública, durante su tramitación, claro, por su tramitación y por algunos puntos muy importantes que había, esto se hace hostil para la sociedad en su conjunto, ¿no? Y crea muchos enemigos del libre comercio que no deberían de serlo, ¿no? Y en esta dinámica estamos, ¿no? Donald Trump, ¿es una consecuencia política? No, a ver, Donald Trump es, en mi opinión, no vamos a caer, yo creo que precisamente en el Donald Trumpismo, que es el ofrecer soluciones muy simples a problemas muy complejos, ¿no? Entonces yo no voy a dar aquí no voy a tratar de decir esto, Donald Trump es por A, B y C. Donald Trump probablemente es hijo de muchas circunstancias diferentes, ¿no? Que se han entremezclado ahí, ¿no? Pero desde luego es fruto también de una respuesta, yo creo que totalmente desubicada, ¿no? De un sector social importante que tiene que ver probablemente con sectores marginados de los márgenes de las ciudades, de los distritos industriales, etcétera, también del campo, o sea, también la América profunda ha votado a Trump, entonces es más complejo que eso. Pero yo creo que es una respuesta a la globalización desordenada y es una respuesta a la creciente desigualdad. Y en ese sentido creo que se parece bastante, que es donde podemos establecer una relación con el Brexit, naturalmente. En el caso de Donald Trump, que yo sepa, no ha sido todavía medido esto, pero en el caso del Brexit está clarísimo. El Brexit triunfó sobre todo en aquellas regiones, en aquellas ciudades, en aquellos distritos electorales en donde avanzó más el malestar asociado a la desigualdad, a la marginación, etc. No hay ninguna duda. ¿Qué tiene que ver una cosa con la otra? ¿Qué tiene que ver la desigualdad con el voto a Europa? Bueno, tendrá que ver o no, pero el caso es que la gente vota, o un sector, no la gente, pero sí un sector importante, que antes no lo hacía, de la sociedad y del electorado, vota muy influido por ese malestar, parece que vota para dar una bofetada a las famosas élites. Al famoso sistema. Al famoso sistema, que el sistema... Que Donald Trump, que solamente hace falta ir a la ciudad de Nueva York, mirar para arriba y ver que la Torre Mayor, no la Torre Mayor, pero aquella torre es la Torre Trump, que sea el que encarne el voto antisistema, Carlos, es una cosa asombrosa. Yo creo que estaréis en este caso, pero es una cosa asombrosa que estamos viendo. Y entonces digo, esto está muy desmadejado, muy desestructurado. Y en los años de crisis lo ha desestructurado más. Se han desarrollado políticas muy intensas, ¿no? Por ejemplo, dejando a Trump en el caso de Europa, políticas muy intensas en favor de una cosa que había que hacer, que era la consolidación fiscal, se han hecho de un modo tal que no se ha conseguido el objetivo, precisamente entre hoy, ayer, antes de ayer, probablemente sean las fechas que queden recogidas como el fin oficial de la política esta de consolidación fiscal a ultranza, etcétera. Han sido políticas que han agravado problemas y que no han solucionado el fondo del asunto, porque hoy estamos más endeudados que nunca. O que se inaugura non é a legislatura, é a investidura, non? Digo porque a legislatura... Empezou cando votamos. Exactamente, comezaría en suño. Entón, agora o que se está celebrando parece que é outra cousa. Segundo, o discurso que lee o rei, todos sabemos que non o fai o rei, non? Ou o fai o goberno... O fai Leticia. Non sei se o fai Leticia. Pero o fai o goberno polo menos ten que revisalo e autorizalo, porque esa di a Constitución que o rei é políticamente irresponsable, polo menos nese ámbito irresponsable, non?
Despois, bueno, eu non sei o que nos vai deparar esta legislatura agora. Alguén cree en todo o que dixo o rei ou Rajoy por boca do rei de que vamos ter un Estado social que protexe os cidadáns, etcétera, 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 e que é un exemplo de xenerosidade que o Partido Socialista, creo que facéndose, en fin, non sei se o harakiri, pero polo menos provocándose un dano bastante serio, permita que goberne o Partido Popular, e ademais, vémolo, sober aí o Banco do Goberno, co hospedal, etcétera, etcétera, parece que vai gobernar o Partido Popular como se tivese maioría absoluta, non? Entón, o meu, Miguel, non sei que esperamos esta legislatura, que sensación tes? Que vai gobernar aínda mellor que se tuvera maioría absoluta, porque ahora as culpas van a levar o PSOE, non as vai a él. Todo que faga mal, corrupción... E a chantaxe permanente. Claro, chantaxe permanente, vai ter maioría, eu creo que sobrada, bastante fácil, unhas veces perderá para disimular e así, pero hai corrupción, a corrupción caelle po PSOE. Hai un crisis, a culpa do PSOE por deixarlos gobernar. Ao final vai estar máis cómodo que antes, porque ten un chivo expiatorio para botarlle a culpa, porque Podemos non vai atacar ao PP, Podemos vai atacar ao PSOE por deixarlos gobernar. Entón o PP vai ir bastante ben. E creo que vai ser longa esa legislatura. Ti tes esa percepción tamén? Sí, a mí me da la sensación, es decir, yo no, bajo el punto de vista de los intereses del propio Partido Socialista, yo creo que lo hubiera compensado haber votado no, y haber forzado las terceras elecciones y en esas elecciones sacar 50 diputados frente a los 85 que tiene ahora. 75. No, tiene 85. Y bueno, y tratar de regenerarse desde la oposición, que, hombre, 50 diputados no está mal, ¿no? Pero sin pecado original, ¿no? Pero sin pecado original. Es decir, haber utilizado eso como un punto y aparte, un punto de inflexión. Ahora, hombre, lo que hizo fue evitar perder los 35 diputados, o sea, en última instancia. Y yo creo, digamos, o sea, a mí me da la sensación de que esta legislatura... ¿Tienes la sensación de que hay PP para largo? Sí, yo creo que, hombre, no, o sea, no los siglos que decía este hombre del capitalismo, pero legislaturas unas cuantas, ¿no? Si yo veo la izquierda completamente desarbolada, vamos. Pues sí, la izquierda está totalmente desarbolada, no hay ninguna duda, y el PP está en las mejores condiciones. Estoy totalmente de acuerdo con lo que decís. Lo que pasa es que la situación es tan cambiante, ¿no? Y llevamos ya tantas sorpresas de tantas cosas. No, hace un año no podíamos imaginar que estuviéramos como estábamos 6 meses después, y ahora no podemos, no, es una cosa inimaginable. Muchas de las cosas que estamos viendo están fuera del juego político que hemos considerado toda la vida ordinario, ¿no? De manera que no hay que descartar que nos llevemos alguna sorpresa que resitúe el escenario político, pero si atendemos a lo que hay es que 137 diputados, que hace nada de tiempo parecía que era un desastre, ¿no? Sacar 137 diputados era perder las elecciones. Bueno, pues ahora 137 pueden dar para gobernar, como decías, Miguel Ángel, más cómodo que quizá que con bastante más diputados. Bueno, pues hai un factor que pode vir de fora. A ver como pasan as eleccións en Francia, a ver como pasan as eleccións en outros sitios. As eleccións en Francia... Non sei, en Francia, en Italia, que pode que repitan, o que pasa en Austria dentro de 15 días. Eso vai ter influencia, non sei como, pero vai ter influencia. Socialdemócratas todos... Ten súas cousas boas do Sudáfrica e así, pero desde logo económicamente para mí non me gustou, nunca me gustou, porque el colló efectivamente unha Suecia que era máis rica do mundo e cando poucos anos despois da morte del levou unha crisis de cabalo no ano 92 que tuveron que privatizar a seguridade social, tuveron que privatizar a sanidade, tuveron que privatizar a educación. No, porque Suecia desde entonces empezou un lento declive, de pasar a ser o país máis rico de Europa, pensar que foi un país que non tuvo guerras mundiais, que foi o refuxio de ouro xunto con Suiza de todos os países europeos, que era un país moi rico, que nunca tuvo guerra, e empezou lentamente a declinar, de tal forma que Suecia despois chegou a ser un país de renta media, un poquinho alta, e a día de hoxe sigue sendo un país de renta un pouco alta. Miguel Anxo, a súa heterodoxia levada ata o final do programa de hoxe, considerando que Suecia... A día de hoxe, mira as rentas de Suecia a día de hoxe. A ver en que nivel está. Off the record. Aquí
Aquí ya todos nos conocemos. De lo que comentaba Ignacio antes, ¿no? De que... Juan. Juan. Ya sabemos que somos de argumentos complejos. É que ela vai para unha consultora, pero para unha consultora na que vai ter que consultar. Que somos Uno infalibles. de sus asesores es este hombre, el que vamos a ver. Se llama Jim, a ver si lo podemos ver a continuación, se llama Jim Mesida. Que nos gusta ser rigurosos con las palabras y que cuando decimos esto... Tan solo 15 minutos después, los seguidores del multimillonario estallaban literalmente de alegría. Realmente queremos decir esto y lo que fallan son las imágenes y, por supuesto, no nosotros. Tan solo 15 minutos después, los seguidores del multimillonario estallaban literalmente de alegría. ¿Que nos lo pasamos pipa, es innegable? Así que ayúdanos, Gonzalo, innegable todo esto y punto pelota. ¡Ea! Así que hagamos un análisis reposado de lo que ha sido la semana y no nos pongamos nerviosos ahora que parece que por fin tenemos los nervios de Tuco bajo control. Son un tipo moito máis sensato. No van a dejar que se ponga loco. Aunque el nuevo Tuco... Ay, no sé qué han hecho con él, pero nos lo han cambiado. Feijóo é un diputado neste momento magnífico. A verdade é que despois das súas intervencións de hoxe casi estaba tentada a votalo. Non a votalo no Parlamento se fose diputado, sino a votalo na urna. Pero con qué optimismo afrontamos las semanas, ¿eh? Es envidiable. Que las puertas giratorias siguen gira que te gira. Bueno, no pasa nada, hombre. Le damos un toque de alegría a nuestra información y ponemos Marta Fernández Currás ficha por la auditora. ¡Ey! Ah, que no se llama así. Bueno, perdón por el chiste malo, pero hombre, que alguien cambie eso, ¿no? ¿Y qué labor hacemos por la salud pública, eh? Tantas flores a Michelle Obama por luchar contra la obesidad y a nosotros ni una mencioncita pequeña que colaboramos a la causa gracias a las clases de aeróbic con Pablo Carballo. Delante, atrás, delante, atrás. Paso a la derecha, paso a la izquierda. Paso a la derecha, paso a la izquierda. Auricular, ventricular. Auricular, ventricular. Y paseo. Gracias, Pablo, gracias por todo. Así que como nadie nos echa flores, que sois más sosos que pa' qué, pues ya nos las echamos nosotros mismos. Eu non direi que é un gran parlamentario, que creo que ainda lle falta moito para ser como outros parlamentarios. Como a ti. Sí. No, o digo en serio, Eu tamén. Sí. Pero sempre lle digo a Xosé Luis e ao seu discurso na moción de censura a Fernández Albor, unha peza absolutamente churchiliana. Tránsfugas como los otros los hay de todas las clases, ¿verdad? Y los tránsfugas de ahora no son como los de antes. Eso es así. ¿Dónde va? Y yo... Ya ven, que somos un programa de análisis político un tanto peculiar. Con un perfil político bajo. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record.